Moi bo día a todos e a todas. Gracias por acompañarnos unha vez máis nesta rolda de prensa na que xa paso a informar dos asuntos máis relevantes que vimos de aprobar en Xunta de Goberno. Aprobamos así a adxudicación por un importe de case €500.000 á empresa Estudios Raffer SL do proxecto e para digitalizarse Lugo. Esta é unha iniciativa pioneira coa que, dende a Deputación Provincial, vamos a levar formación no eido tecnolóxico aos veciños e veciñas de un total de 55 concellos da provincia, que son todos os que teñen menos de 5.000 habitantes. Este é un programa que está financiado con fondos europeos, captados pola Deputación a través do Reto Rural Digital do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia da Unión Europea, co obxectivo de achegar as novas tecnoloxías á veciñanza para reducir a fenda digital e fomentar así a inclusión no territorio. A duración do proxecto vai ata o 20 de marzo do ano que ven, do 2026, aínda que a execución das accións terá que estar rematada no 60% antes do 31 de decembro do presente ano, do 2025. A institución provincial vai a deseñar coa empresa adxudicataria unha programación dun total de 500 accións centradas nas tecnoloxías da información e a comunicación TIC e pensada para as persoas de diferentes perfís e idades. Deste xeito vamos a conseguir que esa información chegue a persoas maiores que aprenderán a manexar mellor os dispositivos móviles ou a banca electrónica, pero tamén a mozos e mozas e persoas desempregadas ou emprendedoras que poderán adquirir coñecementos en informática básica, ciberseguridade ou tamén en redes sociais. Estas actividades desenvolveránse nos municipios de menos de 5.000 habitantes, como dixen antes, e son todos menos os concellos de Lugo, Monforte de Lemos, Viveiro, Vilalba, Sarria, Foz, Ribadeo, Burela, Chantada, Guitiriz, Outeiro de Rei e Castro de Rei, porque precisamente eses concellos superan os 5.000 habitantes. A posta en marcha do proxecto amosa de novo a capacidade que temos dende o Goberno provincial para captar fondos europeos. Xa superamos os €18 millóns dende o 2019 e este é un investimento que, eses €18 millóns son un investimento que permitiron desenvolver proxectos fundamentais contra o despoboamento no rural e axudar tamén a modernización das entidades locais. Falamos, por exemplo, de programas como Xeopadrón ou Impulsa TIC. En esta Xunta de Goberno, na que vimos de celebrar, tamén aprobamos a derradeira prórroga dos acordos relativos á concesión de manial do Mazo de Santa Comba e das instalacións en Ponte do Sil por un ano máis. Nos dous casos vencía o prazo o día 5 de xullo, que era a data na que remataba o período vixente dos acordos asignados entre a Deputación Provincial e os actuais adxudicatarios para a explotación destes bens provinciais e, mediante ese acordo, a concesión prolóngase agora ata xullo do ano que ven, ata xullo do 2026, garantindo deste xeito a continuidade das actividades e a posta en valor destes dous recursos patrimoniais. E xa para rematar, infórmovos de que hoxe aprobamos o último trámite administrativo para o pago de dúas subvencións a dous novos beneficiarios do programa para a dotación e mellora dos servicios comunitarios que impulsamos dende a Deputación de Lugo e concretamente estamos falando da comunidade de usuarios de auga de Louxas no concello da Fonsagrada, que vai a recibir €6.000 para mellorar o abastecemento ao núcleo de Louxas, Lamas da Moreira, e, por outro lado, a Asociación Amigos da Feira do concello de Castro de Rei, que vai a recibir tamén preto de €6.000 para levar a cabo a reconstrucción dun sistema de recollida de auga de afloramento natural. Quero lembrar neste sentido que con este programa para a dotación e mellora de servizos comunitarios, dende a Deputación colaboramos económicamente con entidades asociativas da provincia, como son agrupacións veciñais, comunidades de augas e montes, asociacións de gandeiros, agricultores ou produtores forestais, co obxectivo de que poidan acometer obras en servizos, equipamentos e tamén infraestructuras que inciden no día a día dos veciños en mellorar a súa calidade de vida, tales como son arreglos de pistas, accesos a locais sociais, traídas de augas, fontes ou espazos públicos de carácter comunal, contribuindo deste xeito, como dicía,
a mellorar a súa calidade de vida e fixar, polo tanto, tamén poboación no rural. E pola miña parte, quedo a vosa disposición se necesitades alguna aclaración, senón, pois, pola miña parte, rematei xa. Moi ben.